Hay moito por facer, non se pode negar. Para mellorar, temos que actuar. Solucións hainas, e xa as estamos a aplicar. A calidade do aire hai que mellorar, e as chemineas cómpre renunciar. Todo ano investimos en renovables en dubidar. E coa luz solar, a túa propia enerxía obterás. Busca solucións que permitan aforrar, e a milleiros de familias conseguir axudar. Asesoramos o teu negocio para que poida progresar. E traballando xuntos sabemos que podemos mellorar. Volvamos crer no futuro. Naturgy.